Boas tardes. O sea, teño a impresión de ser como o río Guadiana, que anda subindo e baixando aquí ao estrado no día de hoxe. E vamos rematar este interesantísimo día cunha mesa redonda que vai versar sobre a dinamización do patrimonio arqueolóxico dende o ámbito local. Decir simplemente como moderador desta mesa redonda que efectivamente xa vimos algúns dos traballos que se presentaron, dous traballos concretamente que se presentaron esta tarde, teñen que ver precisamente coa iniciativa dende as autoridades locais de abordar o estudo e a socialización ou dinamización do seu patrimonio, nomeadamente dous xacementos concretos. Diría tamén que o propio Concello que está detrás, que patrocina os encontros, está detrás dunha iniciativa semellante que ten que ver co complexo dos castos de Neixón. Sobre todo tamén outro factor, e aquí hai xente que traballa na arqueoloxía iba a decir comercial, pero non sei se queda ben, liberal, empresarial, eu creo que tamén outro factor tamén a ter en conta que nestes momentos en que están fallando en recursos que abundaron noutras épocas que tiñan que ver coas construccións das grandes infraestructuras, o ámbito local en certa medida está sendo unha desas fontes, un deses xacimentos, como se dice en grego, pero que se está xenerando un certo momento a partir dos numerosos casos, como digo, de concellos que toman unha actitude proactiva diante do seu patrimonio arqueolóxico e que contan para elo cos profesionais do ramo. E sen máis, voulle dar sucesivamente a palabra, agardo que non falen máis de 10 minutos, se falan máis de 10 minutos xa me encargaría eu de recordarlo, destes especialistas e de diversas entidades. Comezo xa por, simplemente vou presentalos, así xa non teño que... Teño aquí a miña esquerda Andrés San Pedro Fernández, a continuación está Xuxo Constenla 12 e Ángela Cuña Piñeiro, ambos dous traballando en empresas de arqueoloxía, e no extremo da mesa está Gabriel Calvo Lamas, guía turístico. Me esquecía de decir que Andrés está relacionado precisamente coa perspectiva da administración local en relación coa cultura. E xa sen máis, comezo pola miña esquerda. Estamos todos á miña esquerda, de feito. Sí, a verdade é que neste caso estamos todos á tua esquerda. Boa tarde a todos. Primeiro dalle a enhoraboa á organización deste evento tan importante. Como vedes, aí nas nosas costas hai un cartel que pon Proxecto Montelandín Senda Milenaria, sin atributos, sin fotos, sin nada, porque o interesante desto, este é un proxecto que aínda está a nacer. Eu, a parte da miña faceta de investigadora, en este momento son concelleiro de Cultura en Ponteareas, na provincia de Pontevedra. Este é un proxecto que nace comigo no ano 2007. Eu creo que debe ser unha das poucas cousas que me levaron a min a entrar en política, pode ser, posiblemente. E agora está collendo forma este proxecto. Un proxecto multidisciplinar, xa non vou a ler nada do que aquí teño, despois a min me interesaríame, supoño que os 4 vamos dicir o mesmo, que interveñades e que nos preguntedes cousas. Proxecto Montelandín, pois Montelandín é unha pequena serra, son 1070 hectáreas que están en Ponteareas, a maior parte delas, na propia conca do río Tea, que é afluente do Paimiño. Ten unhas características moi interesantes. Entre elas, pois que en esas 1000 hectáreas atopamos agora mesmo 2 BIC, un é o Castro de Troña e outro é o Castelo do Sobroso. Agora mesmo estamos traballando, por exemplo, na declaración do conxunto da serra como BIC, un BIC conxunto. Entonces, estamos intentando solicitar a máxima protección para ese espacio, non?
Como dicía, isto naceu no ano 2007, vai collendo cada día máis forma. Ao principio, pois, ninguén apostaba por este proxecto porque nos decían que estábamos un pouco tolos. E a día de hoxe, o que podemos decir, si esta técnica, aquí non tíamos internet, entonces vamos, bueno, pois eu creo que vai un pouquiño para que vostedes un pouquiño distraídos. A ver. Así vades ver xustamente onde está o que estamos a falar. Aí temos Pontareas, Llesa e a Masa que circunscribe o que é o Monte Landín. O que intentamos facer é levar adiante un proxecto, pois ao mesmo tempo que sea multidisciplinar, transversal, donde hai intereses tanto no eido do medio ambiente, do medio físico, como no cultural e no económico. Diredes vos no económico, pois sí, pois aí temos unha gran empresa que vedes a parte superior que pon Mondariz Balneario, supoño que Mondariz é unha gran marca de auga, evidentemente, e agora mesmo, pois saltándome xa un pouco todo, xa conseguimos que este proxecto, incluso traballando na idea de marca, pois teña unha auga que de ser biostel, que leva o nome deste proxecto, Monte Landín. Entonces, estamos traballando na idea de marca. Agora mesmo tamén contamos con 4 investigadores da Diputación Provincial de Pontevedra que están traballando no proxecto, no que é a recabación de documentación, inventario, traballo sobre o terreo e demais. Así, tamén na implicación de distintos axentes, quer dizer, porque en estas 1000 hectáreas hai terreo do Concello de Pontareas, de Mondariz e Mondariz Balneario. Ao mesmo tempo, grandes posuidores como son Augas de Mondariz, unha sociedade que se chama Soguesmón, e as comunidades de montes das parroquias tanto do Concello de Pontareas como do Concello de Mondariz. Que intentamos resaltar a parte do medio físico que foi moi degradado nos anos 70 polo abancalamento para a plantación de eucaliptos, que intentaremos, na medida posible, a medida que vai evolucionando o proxecto, de en determinadas zonas ir eliminándoos, tanto os eucaliptos como as mimosas, como a acacia negra. Pero, de todas formas, o máis importante que temos aí é o patrimonio cultural, tanto inmaterial como material. E dentro do material, pois temos un camiño transversal que vai da costa ao interior, que é un camiño milenario que pasaba polo Castro de Troña, subía o que despois na Idade Media foi o Castelo do Sobroso, buscando a franqueira cara ao interior. Megalitismo, pois tenemos a Pena do Equilibrio, a Ruta dos Penedos, Penedo dos Namorados, do oído castrexo da época castrexa, pois o afamado Castro de Troña e despois castros máis pequenos, e incluso ao pé do propio Castelo do Sobroso. Da Idade Media, pois evidentemente o propio Castelo do Sobroso, a Fortaleza da Picaraña, o Pazo dos Condes de Salvaterra Marquesa do Sobroso. E xa para a Idade Contemporánea, con posterioridade, temos unha característica, que ali temos un convento, que é o convento de Canedo, pero que ten unha característica turística que queremos explotar, que é que aí naceu unha das meninas do Cadro de Velázquez, Agustina Sarmiento. Pois entonces, pois agora, pois nas guías estamos traballando xa que en vez de ser coñecido como convento, que o é, pero bueno, pois o antigo Pazo donde naceu este persoeiro tan importante para os pontareáns, porque pola significación que ten, porque está presente no Cadro de Velázquez. A parte, apoiando que no próximo 2015 cúmplese o 3º centenario da presencia dos franciscanos na restauración do antigo Pazo convertido en convento, pois vamos a facer unha exposición sobre o Cadro das Meninas. Entonces, aquí, en plan coña, pedimoslle o Museo o do Prado, pedimoslle que nos cedan o cadro durante uns días, pero creo que vai ser imposible, pero bueno. Unha réplica xa temos pequena, pero nos al menos ter pretensión de conseguir algo importante. Despois, xa na época de principio do século de agrarismo, pois aí temos unha explotación que se chama o Tapalatá, pois un señor que emigrou a pampa brasileira cerca de finais do século XIX,
voltou e intentou coller aquel paradigma plantexado ali do agrarismo e montalo aquí na serra. Bueno, levouse un castañazo como non pode ser de outra maneira. E despois un patrimonio etnográfico importantísimo con cruceiros, muiños, sistemas de regadío, núcleos. Solo nos queda dentro deste marco, dese círculo que vedes aí, un núcleo poblacional que é o barrio de Armida en Pías. Entonces, como decía, son varias as entidades que están traballando no proxecto, encabezando un pouco ou sobresaindo o Concello de Pontareas, con investigadores da Diputación Provincial, como tamén convenios con becarios da Universidade de Santiago, Universidade de Vigo e Campus de Ourense. Que conseguimos xa tamén ata agora? Pois, bueno, pois a Diputación Provincial sacou un roteiro de xacementos, entonces pois o Castro de Troña está dentro dese roteiro, e tamén a Diputación Provincial pois sacou un roteiro de castelos, e o noso do Sobroso tamén está incluído. Dentro desa política de levar a fora este proxecto e dalo a coñecer, pois, bueno, pois estamos a traballar agora mesmo pois coa asociación esta, o meu inglés é moi malo, International National Trust Organization, pois van intentar traer entre 100 e 200 persoas a facer limpeza, excavación en Troña, en todo o marco do que é este proxecto Monte Landín. Hai que rematando xa. Bueno, pois o que decíamos, despois hai unha componente económica, pois claro, a primeira, a Augas de Mondariz está moi interesada no plano económico, empresarial e turístico. Implantación de viñedos, produción de castaña, porco celta, produción de madeira, actividades turísticas con sendeiros, rutas guiadas, albergues, etc. É un proxecto, como vos digo, que ainda está a nacer, ten esta singularidade e creemos que vai ser moi interesante para a comarca do Condado de Aparadanta, en concreto de Pontareas. Moitas gracias. Exactamente igual, é dicir, xa que estou, fala ti mesmo, Suso Costela, que me parece que a orde do... Pois nada, moi boas tardes a todos e a todas, moitas grazas á organización e a Víctor por invitarnos aquí a esta mesa e sobre todo por organizar estas xornadas que, de feito, eu son a primeira vez que veño, non é porque sexa novo, pero está moi ben e con moi boa acollida, non? Bueno, vou falar un pouco da imaxe e da representación que ten a dinamización local, pois que de cara ao noso entender, por así decirlo, non? Que isto é criticable ou de unha opinión, porque supoño que Víctor, a maiores de que sabe que pois facemos traballos de arqueoloxía e de posta en valor, porque a nosa empresa é unha empresa de xestión de patrimonio, pois supoño que me chama directamente porque eu traballo moito co Concello de Redondela e sacamos o ano pasado adiante dous proxectos que son estes dous logos que tedes aí detrás, un é o Meirande, un centro físico sobre a batalla de Rande, do que falou antes este fiscal, non? E outro é a área arqueolóxica de Monte Benito Prehistórico, que aínda que ten un traballo físico, é un traballo sobre todo como, por así decirlo, dun museo virtual, non? Desto que, como vou falar logo, formaría parte desta sociedade da comunicación. Bueno, para ir un pouco ao grano, non? Aquí tedes o compromiso legal un pouco que teñen as administracións locais de cara ao patrimonio, que xa está reflectido pois na nosa legislación básica, non? Que, bueno, non sei se o ledes aí ben, pero protexer, defender, realzar, dar e coñecer, e en contraste a grande cantidad de patrimonio para xestionar que teñen estas institucións e estas administracións locais, non? Pois poño aquí o caso en relación aos dous traballos estes dos que os falo, a distribución dos xacementos de Monteperí e de Montemirallo, non? Fixadevos que hai en un área de 4 parroquias pois máis de 80 xacementos entre mámoas e petroglifos, non? E incluso tamén un castro, achados e demais, non?
E en relación ao caso de Rande, co patrimonio que hai, pois que non me vou a poñer a detallar ahora por falta de tempo, pero xa vedes aí un pouco nas imaxes o abrallante patrimonio industrial que hai no Estreito nunha zona pois de tan pequeno espacio xeográfico, non? Pois desde muiños, cargadoiros de mineral, con unha cantidade de historias, ademais, para contar abrallantes, que teñen que ver pois coa batalla de Rande ou coa propia industrialización, ese paradigma de industrialización das Rías Baixas galegas, pois como pode ser este caso, que é a fábrica do Alemán, un alemán relacionado co tráfico wolframio, co abastecemento de submarinos nazis na ría, etc. non? Bueno, unha visión antiga do que é a dinamización do patrimonio, me quedo con esta visión de Santa Cana e Lloch, que moitas veces nos sentimos identificados con elas, de como eran os antigos museos de sitio en relación á administración local. Xa vedes, almacenes de fetiches culturais, efectivamente, todo o que había na vila de etnografía ou de coleccionismo privado e particular, aí estaba metido. Pois isto nos axudou moito cando fixemos a musealización del Meirande, da Batalla de Rande. Visitamos numerosos museos e numerosos centros de interpretación relacionados con administraciones locais. E, curiosamente, nos contaban en Palamós un museo espectacular dedicado á pesca, pois que anteriormente, efectivamente, era un almacén de fetiches, incluso había un polo disecado, que eran cosas froito de emociones momentáneas, museos con pouco orzamento, afastados dos plans xerais autonómicos, porque, aínda que sean redes museísticas desde autonomía, nunca entran os concellos, tamén dependen dos vaivenes políticos, de repente un proxecto se lo vendes a un concelleiro, está encantado, cambia as tornas e as cartas políticas do concello e se olvidan por completo. Sei que moitos que estades aquí sabedes desta experiencia e recordades algún caso semellante. E, bueno, en definitiva, paradigma do museo pobre, Frente a esta visión pois antigua, a nova visión moderna, o que nós, como, digamos, profesionais da arqueoloxía e da xestión do patrimonio, queremos ofrecerlle aos concellos e ofrecerlle a administración, pois en isto que se chama sociedade do coñecemento, pois que é un pouco unha especulación sociolóxica sobre o que é a sociedade da información, que todos sabedes que cada vez chega por máis redes, por máis sistemas, a máis velocidade, e iso xenera un coñecemento e unhas formas de ofrecer o coñecemento diferentes ás anteriores. Unha reclamación necesaria, desenvoltos desde a base, porque moitas veces son as propias asociacións, pequenas asociacións culturais, como, por exemplo, o caso do Meirande, a través dunha asociación de base, que é a Asociación Cultural e Deportiva de Rande, que leva pelexando porque este museo salga adiante, vendéndoselas ás administracións. E no caso, por exemplo, de Montepenide, pois a Asociación Cultural Alengnós, que me gusta recordarlas aquí porque son xente que leva anos e anos metidos no movimento asociativo e que levan loitando para que estes proxectos salgan adiante, denunciando as obras, denunciando as tropelías que se están cometendo sobre o noso patrimonio, porque, paradóxicamente, fixadevos que Montepenide se destruiu máis patrimonio nos anos de democracia que desde os 6.000 anos que levan as mámoas no monte, E é lamentable que isto sexa así, Porque, home, é lóxico pensar que as brozas e os rozados de monte que facían os nosos avós non é como agora, Entón, nós que como desde ese punto de vista do local, pois nos vemos en primeira línea de pois como se vai destruindo o patrimonio pois a unos ritmos pois lamentables, E, bueno, xa en concreto, falando xa do que é a área arqueolóxica Monte Minipe Histórico, que é máis relacionada coa arqueoloxía que outro museo, esa relación coa esta sociedade da comunicación, pois de crear webs, de crear Facebook, estas redes sociais que son un punto de inflexión ahora mismo na información e na chegada de información a todo o mundo e, sobre todo, na participación das persoas, Porque realmente ti organizas un acto como pode ser unhas pequenas xornadas sobre patrimonio cultural en Redondela, que é unha vila moi pequena, e a través do Facebook, de repente, creas un evento e te das conta de que 3.000 personas visitan a túa actividade.
E logo, cando organizas o acto, pois ves que é como isto, a recepción é masiva. O sea, que realmente hai unha demanda por parte do público de que todos estes proxectos se leven a cabo e se executen, non? Bueno, o proxecto de Monte Penide, como vos decía, centrándonos un pouco, ten dúas vertentes, non? Unha vertente de preservación que nunca ten que perderse de vista, que é a primeira, esa, digamos, deber legal que ten a administración local, non? E esa preservación pasa por facer inventarios exhaustivos. Inventarios exhaustivos para que todo este controlado e que non se salga de man e que todo o mundo saiba onde están as cousas e que nesa xestión do monte, nesa xestión territorial, pois os comuneiros non podan dicir ai, é que eu non sabía que eso estaba ali, de repente chegas ao monte, ves unha mamo arrasada por completo, é que eu non sabía, pois realmente isto é necesario. E outro apartado grande é a divulgación, ensinar a través das novas tecnoloxías e, sobre todo, difundir. Difundir porque antiguamente, nos cando facíamos unha prospección, a veces guardabas cousas en secreto para que non foran os furtivos ali, non, a saquear. Pero sabemos que iso é negativo baixo o punto de vista das máis poboadas, non? Pois realmente os xacementos descoñecidos son os que máis perigo corren, porque con todas as obras públicas que hai e a xestión do monte tan agresiva, pois desaparecen xacementos, pois... Entón, bueno, xa vedes aquí nesta gráfica, pois como é necesario con todas as ferramentas que nos ofrece agora a modernidade, como son el GIS, a referenciación espacial, que se pode facer unha planimetría moi exhaustiva, localizando todo a perfección. Xuxo, tes que rematar xa. Ben. Sinto. Pois nada, é un pouco isto, xa vedes, labor de planificación, labor de apoio, digamos, sobre o terreo con roteiros apoiados en sinaléctica, pero unha cousa bastante sencilla, e como di o noso amigo Manolo Rey, algunha vez que estuven con él, se trata de unha labor de sementar para no futuro poder recoller pois as consecuencias que todo isto radica, que é pois na conservación do patrimonio, non? E nada, eso... Moi ben. Moitísimas grazas. Doy a palabra a Ángel Acuña. Digo por seguir a orde espacial, tanto me dá. Hola. Ai, vas ti, Gabriel. Sí. Tanto. Entre dous arqueólogos. Así. Porque eu non son arqueólogo, Empezo comentando, non son arqueólogo, coñezo moitos arqueólogos, tive a gran fortuna cando terminei, me licenciei na Universidade de Santiago, Xeografía e Historia, licenciatura de Historia de Arte, pois pude participar un mes nunha campaña arqueolóxica nun castro, polo tanto escavando, foi unha experiencia inolvidable. E despois dediquei-me tamén a patrimonio etnográfico antes de fundar e montar unha empresa de guías oficiais de turismo, de guías, fixemos exames de guías, sacamos e montamos unha empresa de servizos turísticos, unha empresa privada, eu non vou falar da administración, nem vou falar das empresas privadas, e un pouco que nós estamos un pouco en primeira liña, porque nós recibimos aos turistas, nós sabemos o que lles gusta, o que non lles gusta. E nós, polo tanto, o que temos que facer é plantexarlle unhas rutas que cubran as súas necesidades e que colmen as súas expectativas. Polo tanto, no cuanto ao patrimonio arqueolóxico de Galicia, é fantástico. Pola cantidade, pola calidade, é moi importante para nós pola dispersión xeográfica que ten, porque sempre, en calquera ruta turística que fagamos, ven polo norte, pola Mariña, ven polo interior, pola costa, polas Rías Baixas, por as diferentes provincias, polas diferentes comarcas de Galicia, sempre podemos introducir algún elemento do patrimonio arqueolóxico de Galicia. Ven unhas mámoas, un castro, uns petroglifos, polo tanto, en eso estamos. Cando diseñamos unha ruta turística, non diseñamos unha ruta nun día vemos 4 castros, eso os especialistas vos sí que os gustaría, pero a maior parte da xente que non son especialistas non aguantan ese ritmo. Con lo cual, sempre temos que unha ruta turística meter diferentes aspectos e cubrir diferentes campos. A gastronomía, a paisaxe e naturaleza, o folclore e a etnografía, e tamén o patrimonio arqueolóxico. Polo tanto, se logramos que todos estes elementos vayan combinados nunha mesma ruta, dunha xornada completa, dun día de 8 ou 9 horas, pois temos unha ruta moi redonda, temos unha ruta estupenda. Os concellos, os responsables de turismo dos concellos, están loquiños por a pernocta. O que queren é que o turista veña
ao Concello e pernocte moitos días, pase moitos días. Que quere dicir isto? Que se o Concello ten uns recursos limitados, recursos patrimoniais, estou falando, uns recursos patrimoniais limitados, pois ao mellor nun día eses turistas, eses visitantes que veñen, agotan os recursos e marchan para outro lado. O que tenemos que intentar facer é non só contar cos recursos do Concello, temos que contar cos recursos do Concello de al lado, da comarca, e trazar cun compás, un radio duns 100 km á redonda e convencelos para que se queden aquí, pernoten aquí, o primeiro e o segundo día visitan o que os recursos do Concello e despois os días seguintes poden ir saindo e chegando, establecer unha base radial na propia capital do Concello, unha casa rural ou onde estén aloxados. Que pasa hoxe en día? A crisis e as novas tecnoloxías, as redes sociais, cambiou a comercialización do produto turístico. Antes eran as agencias de viaxes e os tour operadores. Hoxe en día xa non. Hoxe en día os grupos son máis pequenos, aumentou o turismo estranxeiro tamén, e os grupos que veñen nacionais son pequenos, grupos familiares ou grupos de amigos, que contratan os produtos e servicios turísticos xa en destino a través de internet, obviamente, das redes sociais. Por lo tanto, miran o que queren e o van comprando. Que ocorre? Que ao non pasar por a axencia de viaxes, eles non saben as distancias, eles non saben canto tempo lles leva ir dun lado e outro e non saben como organizar esa ruta. Por iso é moi importante un termo que acaba de aparecer ahora nos servicios turísticos, que é a paquetización. Paquetizar, facer paquetes turísticos. E aquí xa se fai, pero fan empresas privadas. Alianzas nesta ría, na Ría da Arousa, pero no outro lado, na provincia de Pontevedra, 3-4 empresas individuais en diferentes campos do patrimonio, ademais, unos en actividades relacionadas co turismo mariñeiro, outras pazos, outro bodega, pois fixeron unha alianza entre eles e crearon un produto moi atractivo e que está tendo bastante éxito. Que quere dicir isto? Que non temos que ver o veciño como a competencia, sino como un colaborador necesario. Por lo tanto, é moi importante colaborar, é moi importante crear un produto redondo e, sobre todo, ofrecer, como vos decía, unha serie de servicios e produtos diferentes. Entroncando con isto un pouco tamén, como facemos visible este paquete turístico? Pois a través das páxinas do Concello. O Concello sí que pode ter aí unha importancia enorme en coordinar a todas esas pequeñas actividades e empresas, públicas ou privadas tamén, e facer moi atractivo. Decir, señores, ustedes poden estar aquí no Concello, poden pasar unha semana fantástica pernoctando aquí no Concello e barrendo todo o que é a zona arredor e tendo unha experiencia maravillosa e que ocupe todos eses ámbitos da gastronomía, da enología, da etnografía tamén, patrimonio histórico-artístico, patrimonio arqueolóxico, etc. Entón, a través de internet e, sobre todo, a través das páxinas web do Concello, sí que podemos facer é sentarse e con uns especialistas e, sobre todo, ca xente implicada, diseñar unhas rutas. Ao turista que ven hai que decirlle o que ten que facer, inda que depois non o faga. Hai que decir, ustedes se levantan pola mañá e van primeiro a ver o Castro de Neixón, e depois van a lonxa de tal sitio, e despois van a comer, claro, eso xa non lle pode dicir comer a Casa Manol ou a restaurante Genoveva. Ten que dicir, teñen ustedes moitos restaurantes, non? Sobre todo se é unha páxina da administración, obviamente, non pode implicarse moito en facer propaganda dunha sola establecemento. Polo tanto, é moi importante, polo tanto, eu creo que fai moi visible o que é o produto cando alguén quere vir a coñecer esta zona, se mete en Google, teclea e aparece aí xa o que é as rutas, non? As rutas marcadas 2, 3, 4, 5 días. Algo que encontrei cando diseñamos unha ruta, por que nos quedamos con un recurso sí e con outros non? Pois isto no patrimonio arqueolóxico é moi visible, non? Primeiro a accesibilidade, non? Porque se visita máis o Castro de Santa Tecla que o de Baroña, por exemplo. O Castro de Santa Tecla entras cun autobús. Incluso sin baixar do autobús xa ves o Castro. Pero o Castro de Baroña, con persoas que teñen xa 50, 60 anos, que é un camino precioso para camiñar, pero baixas, se che rompe unha perna, que faz? Como arreglas o asunto? Non. Entón, é triste, porque é fantástico, pero é así. Despois, cando chegas a outro xace... Bueno, estou dando nomes e non quería dalos, pero bueno. Cando chegas a outro sitio, outro lugar arqueolóxico importante, pasoume fai 2 meses que fun a coñecelo. Non coñezo todos, obviamente, pero intento pouco a pouco coñecelos. Claro, chegamos ali, hai uns paneis, obviamente, é o menos agresivo que pode haber, e me parecen fantásticos os paneis de madeira, cuns vinilos que non costan tantos cartos, cambialos cada 5 ou 6 meses, porque o sol, a auga, vandalismo, entre comillas, van degradando, non? E non apenas se leen moitas veces. Pero chegas ali
E claro, habla do xacemento e habla da idade do ferro, da idade do bronce. Eu son licenciado en Historia de Arte, pero xa no 90, do 85-90, tuven que mirar en Google para datalo, porque non me acordaba cando era a idade do bronce e a idade do ferro. Vos creedes que fora desta sala moita xente sabe datar e fechar cando é a idade do bronce e a idade do ferro? Non é moito máis sinxelo decir fai 5.000 anos, fai 3.000 anos, aquí había isto. Aquí, estes señores que vivían aquí, facían isto outro. Este asentamento ten 5.000 anos, unha cifra redonda, que a xente que ven falle e impresiona moitísimo, sobre todo os estranxeiros, claro, e os americanos xa non che digo, non? Se dis que tes aí un asentamento, pois que ten 5.000, 3.000 anos, non? Polo tanto, a mí me parece que son pequenos detalles de comunicación, pero que son moi importantes. Outra cousa, e xa repito, dixen, non son arqueólogo, tampouco son político, son técnico de turismo. Nas comunicaciones en turismo hai 3 idiomas. Galego, castelán e inglés. Queremos poñer algún máis? Xa é un luxo, ou un capricho, depende. Queremos poñer alemán, queremos poñer italiano, perfecto, pero hai 3 idiomas básicos na comunicación. E moitas veces os guías temos que estar disculpándonos ante turistas que veñen de fora que non entenden o que se pon aí. E iso é triste, triste. Entonces, eu creo que non é unha cuestión política, é unha cuestión de comunicación. 3 idiomas básicos na comunicación en todos estes lugares. Galego, castelán e inglés. E despois, algo moi importante. Sí, xa vou terminando. As necesidades fisiolóxicas básicas, algo que os parece, pode parecer unha pendería. Un aseo e beber, fundamentalmente. A xente que darlle de beber, dar de beber o sedento, non? Decían, hai que darlle de beber a xente e hai que ter un sitio, un lugar, que a veces unhas cabinas, non digo todo o ano, sino por temporada. Sabemos cando é a temporada alta, cando ven a xente a partir da Semana Santa, hasta novembro, máis ou menos é a temporada turística. Depois veñen aí a travesía do deserto, que son 3-4 meses, que hai que aguantar o tirón. Pero é moi sinxelo. O sea, non estou falando de grandes gastos, no que no patrimonio. Por lo tanto, ni grandes intervencións agresivas, eso nunca, sempre respetando o que a lei e a regulación e a normativa legal. Bueno, simplemente son unhas pinceladas para que vexades os problemas que a veces e as cousas que nos encontramos cando chegamos a algún xacemento, algún castro, algún campo de mámoas ou algún petroglifo. Graciñas. Moi ben, moitas grazas. Ángela Cuña, o teu turno. Hola. Sí. Boa tarde. Eu quixera ser un pouquiño irreverente. Quero decir, en principio viña como dar unha pincelada tamén como arqueólogo municipal, de alguna forma como desde dentro da administración local se pode ver todo este mundo de arqueoloxía, de patrimonio, de divulgación. Supoño que hai moita xente que parece novos que queren aprender, polo tanto, permitirme que eu faga un pouco a miña traslación da miña experiencia. A ver, un arqueólogo municipal pode ser calquera que teña unha titulación superior, como ben sabedes. Ten que pasar un proceso selectivo que ben sexa unha oposición ou ben sexa unha designación discrecional, unha corporación o nomea nun momento dado arqueólogo municipal. Parece que con ese nomeamento lle ven unha ciencia infusa e de repente sabe facer un montón de cousas diferentes. Eu aprendín con moito traballo a excavar, a facer un control arqueolóxico, unhas sondaxes, e de repente pasei a facer outras cousas totalmente diferentes. Entonces, quero, simplificando, transmitir así algunha serie de ideas para que vexades o que eu vexo e, polo tanto, entendades que pode facer, por decirlo así, a administración local. Veredes, o patrimonio, realmente creo que todos temos un concepto, sobre todo despois de estar 8 horas aí sentado, máis ou menos temos un concepto elaborado. Se o tiramos da palabra é moi simple, patrimonio non é máis que unha palabra latina que implica algo así como herdanza, o legado dos pais aos fillos. Se esa herdanza de alguna forma nos permite estudar ou nos permite coñecer como vivían, que sentían, estamos a falar pois de un patrimonio cultural. Todo iso entendemos en principio. Si un arqueólogo, lle preguntades a un arqueólogo, vos dirá rapidamente que todo ben cultural que poida ser estudado con metodoloxía arqueolóxica é patrimonio do arqueólogo. Pero eu
me topei con outra cousa. Realmente, se tendrían que cumplir eses dous conceptos, pero habría outro máis que podríamos ser que é Legurello, un fiscal, por exemplo. Roma estaría aquí encantado cando vou dicir que realmente o arqueólogo municipal dice algo así como o que está na norma existe, o que está fora da norma non existe. Que quero dicir con isto? Non vos esquecedes que un arqueólogo municipal non deixa de ser, hasta certo punto, un traballador que traballa para unha administración, ten que facer informes na súa titulación e decide cousas, ou polo menos informa cousas. Fai como 30, sobre todo 40 anos, que os españois, os galegos, nos demos unha serie de normativa, a Constitución, a Lei do Patrimonio Español do 85, a do 91, a do 95, o sea, quero dicir con isto que nos demos unha serie de normas legais que máis ou menos estableceron que era ese patrimonio cultural, que figuras podían ter, como se podía protexer, e incluso os ámbitos, as distancias, a superficie que había que deixar para protexer eses bens. Todo eso se plasmou despois, curiosamente, nas normas urbanísticas. Eu viña dun concello, podo dicir calé, porque así teño autorizado, o meu alcalde me deixa falar, pero falar ben do meu concello, polo tanto, deixarme que sei irreverente, polo tanto, fale a título personal. Quero decir que o meu concello, como outros moitos, fixo unha norma do Chando Solo, que é a norma subsidiaria municipal do 95, e logo conseguiu a declaración de conxunto histórico e fixo unha norma municipal, un plan especial, que desenrola o que o plan xeral de alguna forma contiña, pero con detalle. Que significa eso? Os galegos somos moi dados a berrar, como a maioría dos españois, e non sabemos moitas veces facer os puntos onde temos que poñelos. Se fai un planeamento, ten un período de exposición, e despois, unha vez aprobado, se executa. E non somos conscientes do alcance que ten ese planeamento. Quero dicir, é moi fácil que un tiña unha casa, é dona da casa, sabedes aquilo que debaixo do meu rabo eu son o rei. Pois pensamos que imos ao Concello, pedimos unha licencia, pensamos que temos dereito a facer o que queiramos naquel sitio. Descubrimos con terror moitas veces que non. De repente empeza a abrir un montón de normativas e entre elas, como unha especie de imposto revolucionario, aparece a arqueoloxía. Quizá non estuvo ben explicado desde o principio, quizá o técnico que colleu a idea original e a puso no papel e fixo esa norma non o fixo ben, ou quizá os propios arqueólogos non nos sabemos facer mellor. Conclusión, ese arqueólogo recén nomeado ten que facer un informe sobre unha licencia dunha casa e resulta que ten que impoñer, ten que facer cumplir unha normativa. Esa normativa dice que ten que ter determinado tipo de intervención arqueolóxica. Eso é algo que non entende un paisano. De repente, unha licencia se lle complica, entre outras cousas, por un permiso que ten que dar o Concello, outro que ten que ir á Xunta, ten que vir da Xunta, ten que pagar un arqueólogo que non sabe moi ben o que é, diñeiro, tempo, desesperación. Iso conleva unha serie de problemas realmente importantes e serios. Cale deles? Pois o que pode escapar, escapa. De alguna forma potenciamos o furtivismo ou, se quere, a irregularidade. Por outra, tamén é certo que a cultura do galego é ti vai facendo, algo que sempre apañamos os políticos, pero que viven en nós. Ti vai facendo, ti pide unha licencia para un retello e logo mete un ou dúas placas. Eso funciona, por desgracia, e hai que cambialo, hai que melloralo, porque realmente estamos incumplindo a lei, os técnicos, o Concello, que ten que vigilar e facer cumplir esa legislación, e o paisano. Pero claro, nós establecemos aí un patrimonio, establecemos unha normativa, intentamos facela cumplir, pero, sobre todo, a parte que intentamos facer cumplir é restrictiva. De alguna forma, quita poder a ese propietario. De alguna forma, lle expropia a súa potestade sobre o terreno. E non temos, quizá por medios, quizá por cultura, capacidade para ofertarlle outras cousas. Quizá, no mellor dos casos, podemos ofertar unha subvención moi pequeniña que non compensa todo o traballo. Que quero dicir con isto? Quero transmitirnos o que fai un arqueólogo, o que moitas veces non fai, e a veces como de repente pasa a ser un traballador local que ten que centrarse con
un paisano que ven a pedir unha licencia. De repente non está na Xunta, non está nun organismo académico, está a pé, está diante dun paisano normalmente con moi mal humor, porque lóxicamente se sente amenazado no seu tempo, no seu diñeiro, no seu dereito. É moi complicado explicar nesas condicións como podemos facer as cousas ben. No caso, ademais, que se complica porque temos un conxunto histórico, non vos esquezades que un conxunto histórico non deixa de ser unha vila ou un burgo ou un asentamento vello, o sea, onde a xente viviu durante moitos anos. A nivel arqueolóxico é fácil que entendades que ese burgo, ese asentamento, esa cidade, ten realmente unha superposición de cidades ou de pequenos povos ou de pequenos asentamentos. Dito de outra forma, cando o arquitecto diseña un plan especial, seguindo unha normativa e moitas veces unhas directrices políticas, marca un papel, fai un plano, diseña e de alguna forma mete dentro dese plano unha serie de conceptos. Ese plano, por decirlo así, ten unha carga legal moi forte. E que quero dicir con isto? Pois que nos esquecemos de que iso é un xacemento arqueolóxico tamén. Polo tanto, inda se complica maiores toda esa normativa da cal non lle deixan facer o seu imaginadvos, ponemos un exemplo, se tedes unha casa nun casco histórico e tedes a mala sorte, ou a boa, depende como se vexa, de ter unha protección integral, significa que prácticamente non podedes máis que cambiar as tellas, por exagerar un pouco, vale? Se vos vivides ou tedes unha casa desas mariñeiras que son tan bonitas, que se chaman de remo, máis que nada 2 metros, 3 metros de ancho, 10 metros, 5 ou 6 metros de longo, sin baño, con chan de terra, decides, eu quero facer unha casa igual que a dos meus veciños. Entonces aí entra en confrontación directa o que é unha norma que non contemplou como desenrolarse efectivamente e simplemente se quedou nun aspecto restrictivo. En fin, con isto, despois, se queredes, non me alongo máis, sí? Non me alongo máis, se queredes, podemos abrir outro abanico a respecto. Xa nada. Quizá no fondo, quería dicir un poema, era algo así como, no fondo, me queda algo así, como que cando dice un poeta norteamericano, decía algo así, que cando subo a montaña, vislumbro entre a erva os pasos dos que me precederon, pero a veces, vos digo de verdad, é moi complicado. Bueno, o tirano da mesa redonda é a súa vez tiranizado pola falta de tempo. Pido a comprensión e as desculpas dos que foron ateazados polas miñas admonicións. Ben, vimos de maneira moi breve, moi sintética, varias visións sobre o papel que poden xogar as administracións locais na dinamización do patrimonio. Eu casi o que suxeriría era, como andamos bastante mal de tempo, quizáis estas intervencións teñan provocado dúbidas ou comentarios por parte dos que estades aquí presentes. En todo caso, aqueles que querades comentar algo ou facer algunha pregunta, indicadeo de maneira que podades facelo co micrófono, senón é que non se vai entender. Así que, ben, sí. Seguir coa conversa. Falando especialmente do que estaba ahora mismo aquí o meu compañeiro de mesa, realmente moitas veces esta non comprensión do traballo de arqueoloxía ven de que a xente non coñece o que realmente facemos, non? Pois eu penso que estamos ahora mismo nos tempos da posta en valor e de dar a coñecer o traballo de arqueoloxía, non? Non sabemos de sobra que enchemos as cidades de valados, todos co logo das empresas de arqueoloxía, pero nunca se sabía o que se estaba facendo dentro, non? E realmente ahora mismo que ahora, pois, digamos que por esta dinámica da crise, esa que lle chaman, non? Pois caeu esa burbulla inmobiliaria, caeu moitísimo a labor da arqueoloxía. Supoño que estamos nese momento de coller todos esos vellos estudios e sacarlos á luz, non? E por eso este tipo de actividades como estos encontros son moi adecuados e moi necesarios, non?
para que tamén a xente saiba e salga das obras pois que é o que se está facendo e por que ten valor esa propiedade no casco vello histórico, non? Que non solo son pegas a liberdade sobre o teu dereito ao teu solo e as túas pertenzas, non? Que tamén hai detrás moitísimo bagaxe, moitísima historia, moitísimo identidade, etcétera, etcétera, non? Para que vos vou contar, non? E, bueno, esa apreciación que, complementando un pouco aquí o que decía... A ver, preguntai. Nada, venga, De verdad que non vas preguntar nada? Ai, por fin, rompeu un museo. Mira, unha pregunta para Xurxo. No cadro do voso inventario e do traballo que apresentaste aquí, estades a facer algunha prospección tamén ou é máis que nada un tema de inventario? Porque unha das cousas das que eu vou falar mañá é do tema precisamente do litoral e das poucas prospeccións específicas da banda litoral en Galicia. Bueno, un pouco por redundar no tema que falaste de coñecer para protexer e demás, quería simplemente saber se estás a facer. Vamos a ver, o proxecto Monte Penide Prehistórico foi un proxecto moi traballado desde tempos bastante antigos e realmente é unha zona moi prospectada. Entonces, nos conseguimos fondos da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, fíxate ti, que casi non querían soltar cartos porque non é unha zona moi rural, redondela, segundo eles, non? Pero é imposible facer un traballo de posta en valor sin facer unha prospección. Sabes, xa non prospección, ni siquiera. Tes que ir aos sitios a recoñecelos e moitas veces a localizalos solo, porque nos inventarios da Xunta son inventarios a veces moi antiguos, que adolecían de esa situación georreferenciada e de esa situación exacta dos acementos, entón, tens que ir buscalos. Aparte, hai elementos que son emblemáticos, como pode ser Mamoa do Rei, ou como poden ser Pozaragó, ou determinados grupos de petroglifos que están archipublicados, non? Pero hai outros que son, fíxate, no caso Coto da Rola. Coto da Rola, hai localizados unos circuliños. Eu non atopei os circuliños, pero indo a buscalos atopamos 3 conxuntos diferentes novos. Fíjate, que paradóxico, non? Pois, ao final, eso é unha prospección, non? Aparte, como realmente nos o que pretendemos era darlle unha ferramenta de xestión territorial aos comuneiros, pois nos esforzamos bastante en que quedase todo moi ben situado e referenciado, sobre todo, a través do GIS, para que tivesen esas ferramentas de xestión territorial que eles necesitaban, non? E que agora tamén valen legalmente para cando fan unha tropelía no monte ou para cando están facendo desbroces e rozas para estar un pouco vigilados. Entón, a raíz de facer ese traballo, surdiron tamén cantidad de personas que visitaban Monte Penide, que coñecían Monte Penide, que nos daban información sobre Monte Penide e, ao final, partindo da base de que iban a ser en torno a unos 50, 60 xacementos, se convertiron en 80 e pico. Cada vez eran máis e máis. Non había un momento en que pudiéramos dicir, bueno, hasta aquí basta, non? Porque temos que sacar adiante o traballo, non? E salía outro grabado novo, non? Para pesadelo da xente que estaba traballando co GIS, que tiña que reactivar de novo as fichas, que tiñamos que dar novos numeracións, unha tolemia, vamos. Fíxate que un 80% do patrimonio que hai arqueolóxico inventado en Redondela está en Monte Penide. O sea que Eu engadiría unha cousa, digamos, vendo xa a unha escala, digamos, fractal, descendendo dentro de Redondela, claro, a verdade é que, efectivamente, o 90% do patrimonio está en Monte Penide e, máis concretamente, bueno, na Penichaira e nas primeiras baixadas, os primeiros escalóns da Penichaira, pero logo despois, polo que é a zona estrictamente litoral, que me parece que ibas ti un pouco por aí a partir do traballo que estás a desenvolver, realmente é moi pouco coñecida, quitando, bueno, os casos de arqueoloxía industrial, bueno, obviamente o tema de Rande, etcétera, pero claro, entre outras cosas, porque aquilo está super edificado de moito tempo e fortísimamente alterado. Bueno, aí no caso Redondela, a verdade é que hai un condicionamento fortísimo en canto, digamos, ao acceso a información de determinadas zonas do propio Concello.
O sea, todas as zonas fortemente urbanizadas. Boas tardes. E gracias a todos os poñentes por tamén estar aquí tanto tempo aguantando, non? Todos estamos aquí compartindo. Eu quería preguntarlle a Xurxo tamén polo proxecto de Rande, tamén en relación ao proxecto de Montepenide, como xurdiu, que falabas un pouco, falaches, bueno, nomeaches as asociacións, non? Entonces, un pouco, como foi o desenvolvemento do proxecto. Tamén, da mesma maneira, o concelleiro, non? A Andrés, si poidera comentar un poquinho máis como xurdiu todo o proxecto de, bueno, que tendes que é bastante interesante a moitos niveis, non? E quería preguntarlle tamén a Gabriel, bueno, isto, quero dicir que xa van 3 nunha, nunha intervención. Desde o punto de vista do sector turístico, que importancia teñen o patrimonio ten o patrimonio arqueolóxico, non? En que medida, pois, vos dentro das vosas rutas, das vosas ofertas, ou sabedes que é demandado ou non, demais, non? E, bueno, despois tamén me gustaría escoitar a opinión de algúns dos expertos que temos aquí hoxe, non? Neste sentido, en relación á socialización e de patrimonio, como é Gonzalo, que está aquí. E, bueno, nada máis, gracias. Bueno, se damos a palabra a tanta xente, me parece que non saímos de aquí. Pido o maior grado de síntesis nos interpelados, por favor, para poder contestar. O que che comentaba antes do caso de Montepenide é moi parecido ao de Rande, o de Meirande. É un proxecto de base donde unha pequena asociación desde repente se pone as pilas porque hai cousas para recuperar dentro da ensenada, pois é un pouco como as reivindicacións que están facendo pois no mesmo entorno a Panificadora de Vigo, o Museo Masó, non? Que pasa que, bueno, xa vos digo a todos que plantexarse un proxecto deste tipo e intentar venderlo a unha administración para soportar carros e carretas, sabes, é remangarse, traballar arreo, comerse reunións e máis reunións e buscar cartos desde baixo das pedras e petar portas, e moitas portas te pegan na cara con elas e outras pois se te abren e a veces as cousas rodan millor e outras veces pois son imposibles, non? E neste caso, pois, mira, tivemos moita sorte e me parece que, aparte a excursión que ten programada Víctor dentro de unhas semanas para ir a visitar Redondela, e, bueno, estaría encantado de ensinarvos a todos en que consistiron as dúas musealizacións. A ver o que opina él, non creo que non está por aquí para darme razón, si é así, non? Vale, pois, non. Palabra aquí, meu compañeiro. Bueno, o proxecto Monte Landín de Pontareas pois naceu en varios puntos. O punto máis importante é a vertebración do patrimonio, quero dicir, como decía, é un espacio de serra, é unha serra con as limitacións concretas, son, como decía, 1000 hectáreas e ten varios puntos patrimoniais moi importantes. Como decía, ten 2 BIC, en este caso o Castro de Troña e o Castelo do Sobroso, pero ao mesmo tempo ten unha serie de patrimonio moi singular e moi coordinado. Incluso temos escolas que veñen da costa ou interior e xa fan un percorrido, vamos a decir, milenario, en esa senda milenaria tamén, que visitan primeiro o Castelo de Troña e despois van a visitar o Castelo do Sobroso. Pois, bueno, nos queremos que ese circuito ainda vai a maiores e plasmado dentro de un espacio físico concreto dentro do que se tan chamar os paisaxes culturais e demais, non? Quero dicir, aí detrás está respaldado todo este proxecto, pois, como decía antes, polos concellos, polas propias universidades, pola Diputación Provincial, e unha pata moi importante en este caso que é Augas de Mondariz, porque está tamén moi interesada en que se xestione ese espazo xunto coa vertebrar o TEA, porque, bueno, porque eles teñen un condicionante importante de atracción, un polo turístico de atracción importante e, ao mesmo tempo, eles queren que, como se dicía aquí, que se vaya, que os visitantes, despois de estar 2 ou 3 días, que se vayan a Bayona, que se vayan a Guardia, que se vayan a Santiago, pero si poden quedar máis tempo na súa contorna, pois moito mellor, non? Entonces, nos consideramos que este espazo ten
unhas saídas moi importantes, pero hai que vertebralo e hai que xestionar este futuro parque, que a sede tamén posiblemente este nun dos edificios do propio Mondariz, balneario. Bueno, é un proxecto con moito futuro e no que se está a traballar agora. Bueno, sempre que podemos, como os decía, sempre nas rutas intentamos o patrimonio arqueolóxico, primeiro porque é propio noso, non é, quero dicir, determinadas xacementos, determinados patrimonios nosos arqueolóxicos non hai en outros lugares, por lo tanto, se algo noso, algo específico de nós, do noso país, pois entonces é algo que lle dá un valor engadido que a ruta de excursión. O problema é, cando chegas a esos sitios, por exemplo, non tes a cabana al lado xa reconstruída para poder explicar o que é eso, non? O que ven de fora ve pedras no chan. Claro, ve circuliños, ve pedras, e que lle explicas? A que referente tes? Axteris e Obelix? Claro, entón é mellor poñer uns paneles, explicar un pouquiño, e que veña unha explicación básica. Os guías normalmente xa coñecemos que é basicamente, non? O que é un pouco a historia dos xacementos arqueolóxicos, non, os máis importantes, polo menos. E, polo tanto, podemos facer unha explicación. E, sobre todo, o que lle interesa a xente non son tanto as datas, fechas, sino como era o día a día das persoas que vivían ali. Quen cazaba, quen texía, quen facía cerámica, se había alguén que rezaba ou adoraba os deuses, quen era, como vestían, un pouco todos eses datos, non? O día a día da vida desta xente, non? A mí o que me parece increíble nesta xuntanza é que cando falamos, non sei, polo menos nesta mesa non se falou da xeración de recursos do propio patrimonio arqueolóxico, que xenere recursos económicos de forma sostible. O sea, cando digo xerar recursos, non quero decir, o sea, explotación, non quero decir arrasar e construir apartamentos, quero decir mantelo, preservalo, difundilo, divulgalo e, sobre todo, que xenere uns ingresos, non para obter beneficios, sino polo menos para mantelo, non? Sempre hai que sempre pedir, ir á sponsorización, mecenazgo. Entonces estamos ás pensas de que os outros nos den ou non nos den os cartos. Eso non un pouco, hombre, pode ser un pouco forte, pero eso de pedir esmola non sei. Temos que avanzar en proxectos e implicar as empresas privadas e as actividades da xente local, crear unhas sinerxias e, sobre todo, crear o recurso turístico que se converta en un produto turístico. Pero cando falo dun produto turístico non falo de algo de Disneylandia, non falo dun parque temático, falo de algo que sea responsable e sostible. Se isto non o miramos así, isto non ten futuro. Vamos, estades millor ahora, bueno, falando aos arqueólogos, millor ahora que fai 10 anos. E 10 anos máis adiante podemos volver a ter esta conversa. E non creo que estemos millor. Eu, porque traballo na empresa privada, que é a miña empresa privada, obviamente, traballo no turismo, e un pouco vexo que é o rendemento económico, non? Sempre facendo, obviamente, respetando normas de conservación, patrimonio, absolutamente todo. Pero non oín nesta mesa, non sei se nas ponencias de antes sí que se falou ou non, da relación entre a empresa, a actividade, a explotación do patrimonio arqueolóxico de Galicia. E me parece que é o futuro. Non sei, xa en moitos sitios xa é o futuro. Vamos, é a miña idea, simplemente un pouco tamén quero meter o dedo. Eso que teño moitos amigos arqueólogos, que despois me mazarán aí fora, pero bueno. Si é un recurso, está dabondo explicar aquí, porque hai 3 empresarios que se dedican realmente precisamente a arqueoloxía, non? Hai unha palabra pedida, vai ser a adjudicada. Gonzalo. En relación con... Pero yo creo que a lo mejor se puede resumir un poco y... Perdona, no recuerdo tu nombre, el último. Gabriel, es el que yo creo que lo ha expresado más gráficamente. Yo creo que hay una serie de principios muy básicos para presentar, utilizar, ¿no? Sacar partido al patrimonio arqueológico en el ámbito local. El primero de ellos clarísimamente es la sostenibilidad. Es decir, hay comunidades autónomas en donde se ha invertido un montón de dinero en hacer cosas sin ninguna previsión de mantenimiento, de quién es el responsable de la gestión, quién se hace cargo de las reparaciones, etcétera, etcétera. Sostenibilidad es la primera cuestión clara. La segunda, tiene que haber unos estudios realistas.
hay que ser realista, hay que conocer dónde está uno, hay que conocer cuál es el turismo potencial, hay que conocer la capacidad de desplazamiento y de accesibilidad a los sitios. Si no tienes eso, tampoco pueden funcionar bien las cosas. Tercer punto, también lo ha señalado Gabriel, la diversidad. No podemos pretender que el patrimonio arqueológico en sí mismo atraiga y sirva para un turismo amplio y diversificado. Lo arqueológico tiene que entrar dentro de un menú más diversificado en la medida de lo posible. Y el cuarto y el último elemento también importantísimo, yo creo que es posiblemente el más complicado, la singularidad. Hay que tratar de buscar entre los recursos que tienes a nivel local qué es lo que es verdaderamente más singular y te diferencia de lo de alrededor. En Castilla y León, David lo sabe bien, pero claro, hacer aulas arqueológicas de poblados celtibéricos, de hacer 30 aulas que prácticamente las hacían las mismas empresas, se parecen unos a otros como una gota de agua a otra, es decir, eso tiene poco sentido. Es decir, la singularidad es complicada, pero hay que tratar de buscarla. Y luego al final yo siempre digo que hay un referente para pensar que es un caso ideal que no lo vamos a tener nunca. El monumento o el elemento patrimonial arqueológico más importante del mundo, que más recursos genera y que menos problemas crea, es Stonehenge. Por una razón muy sencilla. No necesita ninguna protección. El clima del sur de Inglaterra garantiza el césped verde. Las autoridades británicas no tienen que poner más que las casetas para cobrar la entrada a Stonehenge. Está bien comunicado y tiene una publicidad a nivel mundial. Tiene más de 1,5 millones de visitantes al año. Pero todo el patrimonio arqueológico no puede ser Stonehenge. Y francamente, Gonzalo, has hecho una brillante síntesis de algunas de las cuestiones que aquí acertadamente y de una u otra manera se habían planteado en la mesa. Le agradezco profundamente a los integrantes de esta mesa su presencia. Lamento que no podamos seguir un poco más, pero es que esto, como dije antes, esto es la tiranía del tiempo, ¿eh?